Oe, Marica, estás na casa? Pode entrar unha amiguiña? Estou, Xoaquín. Entra dentro, tóchame na cociña. Moi boas noites, Marica. Oi, Xoaquín, e viñeches? Dende que non te vexo así orellas, moi parado te fixeches. Pasa para alí atrás do lume, estás sentado mentres vou berrar á filla e darlle o banho. Antonia! Mala raio che pateen os fuciños. Vai traer un mango de herbas seca para lle dar aos becerriños. Que condenada de vaca! Veño diaño ca neve. Pegou unha couza moi grande e non sei se a mí ou se ao aparello. Eu vouche alumbrar, Marica. Non, Xaquín, está sentado. Vou volver ver a filla a ver se ela de contar. Antonia, que estás facendo? Como che ir buscar que un raio parte os lobeiros e de mí non has de acordarte. Ten máis paciencia, Marica. Non sexas tan apurada, que igual está co merlo ensinándolle a bicada. Déixate de contos, de merlos e de bicadas. Máis vale criar becerros que fillos maleducados. Marica, ti fuches moza. Fun certo, mas ben honradas. Xa, muller, pero daquela tamén se cocían fabas. Daquelas, meu Xaquinciño, non había mozas rapadas, nin saias pola rodilla que parecen meigas desganadas. Nin se bailaban upas, nin marchelas, nin as antoñas, nin pintábamos a cara que parecen carantoñas, nin saíamos a porta sen luz unha noite enteira. Marica, eu pensei que o candil ben se levaba, pero ao adormecer os vellos pensabes que se apagaba. Bueno, vouche dicir o que veño, que o tempo logo se pasa. Xa son as 10 da noite e traigo a chave da casa. Ti sabes que eu teño un fillo, que é guapo, vamos, como unha estrella. Véñoche pedir a filla que quere casar con ela. Ai, Xaquín da cepa torta. Xúroche a palla do millo, eu non criei a miña filla polo baltracán do teu fillo. Ben sabes que ten bos leiros, que seu pai, Dios llo perdoe, llos deu a súa morte. Aquel sí que era bo home. Meu Farruco de Trobo, meu homiño querido, inda que pasara 100 anos non o tiña no olvido. Xa podes marchar, miña filla non a levas. Ti queres deixarme soa no medio destas paredes? Cala, marica, que ti non sabes o que eu dixo, que é mellor casar os fillos e ti cásate comigo. Ti terás 70 anos. E nos fago pa xaneiro. E eu cumprín 71, o 23 de febreiro, mais encóntrome robusto, do corpiño máis da fala, e se Dios nos deu unha filla, teño forza para enseñala. Ai, Xaquín, ti di las cousas dun tal xeito e bo modo que mesmo me estás poñendo convencidiña de todo. Marica, dame unha aperta. Que modo é este? É mellor casar así, non fagamos que nos pese. Da boda dos rapaces non falemos con eles. Primeiro casamos nós e xa casarán eles.